As festas do Albariño volveron a adaptarse ás restricións sanitarias. O festexo, declarado de interese internacional, non puido realizar algúns dos seus actos máis emblemáticos, como é o caso das casetas no Paseo da Calzada, pero si celebrou diferentes actuacións que contaron cunha gran acollida. Os actos que se puderon facer este ano no Concello de Cambados por parte do Concello, que foron eses concertos na Praza de Fefiñáns, cun control de aforo, cun aforo reducido, sempre sentado, pois non tiveron ningún tipo de incidencia. A verdade é que resultaron moi ben. De feito, este fin de semana volve a haber concertos na Praza de Fefiñáns. Dende o Concello valoraron moi positivamente a realización das festas do Albariño. De feito, a pesar das restriccións, numerosos visitantes se achegaron ata o Concello de Cambados. Sí, o certo é que sí, os locais de hostelería estaban abertos ata 1 da mañá, sí que se produciron evidentemente esas situacións nas que os bares pechaban e sobre todo moita xente que de fora non sabía dese pecha a 1 da mañá e que se quedaban aí un pouco colgados sin saber que facer desas horas porque non sabían que existía pois esa restricción, non? Pero fora de todo iso, o certo é que calquera que saia á rúa ve xente paseando, ve xente que está desfrutando pois do ambiente, incluso nas terrazas. Si se puido celebrar a cata concurso, o evento sobre o que xira toda a festa do Albariño. Dende o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas resaltaron a importancia deste evento pro sector vitivinícola. Tiene una trascendencia económica importante, es un acto promocional que sirve para que muchas bodegas enseñen sus productos, vendan sus productos y la hostelería de Cambados además pueda hacer, digamos que una temporada económica que le ayude después a soportar las crudezas del invierno, ¿no? Os concertos continuarán en Cambados a pesar do remate das festas. Tanto a alcaldesa como o presidente do Consello Regulador desexaron que pro ano e con motivo da 70ª edición as festas do Albariño recuperen todas as súas actividades para unha edición especial.